Son Francisco García, director do IES Xermán Cochea Quevedo da Pobra de Tribes. O noso centro damos a posibilidade de estudiar a familia profesional de electricidade e electrónica nos seus diferentes niveis. Para este vindeiro curso 25-26, a formación profesional en Galicia culmina o proceso de instauración da FP Dual. No noso caso, a modalidade de Dual ordinaria. Polo tanto, podedes estudiar no noso centro a FP básica de electricidade e electrónica, o ciclo medio de instalacións eléctricas e automáticas e o ciclo superior de sistemas electrotécnicos e automatizados. O noso centro conta con varios talleres dos 3 niveis da formación profesional. Estes talleres están equipados para desenvolver, sobre todo, as clases prácticas e os coñecementos prácticos que o alumnado vai adquirindo nos diferentes módulos. A familia profesional de electricidade e electrónica leva instaurada en Tribes aproximadamente uns 70 anos. A razón de ser destas ensinanzas nesta comarca é porque a partir dos anos 50 instauráronse na conca do Sil unha serie de saltos de auga que son clave para a produción hidroeléctrica do noso país. A electricidade e a electrónica é un dos sectores dos que máis depende a nosa sociedade e, polo tanto, unha das demandas máis importantes que temos da noso alumnado son as prácticas. As prácticas, dende ademais, incrementanse no número de horas coa nova FP Dual, e é un dos principais alicientes que o alumnado ten para vir ao noso centro. Actualmente, contamos cun convenio con varias empresas punteiras do sector, entre as que podemos nomear Iberdrola, Endesa, Red Eléctrica, pequenos e medianos instaladores e empresas auxiliares. Iso fai que esta familia profesional teña actualmente un gran dinamismo. Moitas destas empresas se acheguen a nós e nos demanden incluso contactos de alumnado para procesos de selección e estamos comprobando nos últimos anos que existe unha gran demanda de profesionais nesta familia. Polo tanto, animámonos a todas e todos que veñades por o noso centro a partir da terceira semana de xuño para coñecer as nosas instalacións e completar o proceso de prescripción e matrícula na familia profesional de electricidade electrónica do IES Xermán Cochea Quevedo de A Pobra de Tribes. Un saúdo a todas as que seguides e os que seguides o canal FP. É unha ferramenta moi importante para os centros para dar a coñecer a nosa oferta formativa e nós estamos encantados porque é a ferramenta que temos para chegar, para darvos esta información. Unha aperta agarimosa a todos e todas.